Veño aquí a falar dos protocolos de vacinación en vacarías leiteiras e como convertir a complexidade que pode ser deseñar e implementar un protocolo vacinal, unha vez que sabemos quais son os patógenos presentes na exploração, como vamos a prevenir, quais são as vacinas que devemos aplicar para que os nossos animais estén protegidos frente a estas doenças. Moitos de vocês, como produtores, non é nada máis frustrante que chegar de mañá á vaquería e ver un surto de respiratorio, por exemplo, animais doentes, algún animal morto, algún aborto. E isto que supón é que vamos ter que tratar os animais, vamos ter que pasar máis tempo separando, tratando, utilizando antibióticos, etc. E isto, cunha vacinación, é a maneira, ou cunha prevención, é a maneira de reducir este tipo de impactos.